O BNG considera que o de Rueda foi un discurso autocomplacente, despegado dos problemas e sen ideas de futuro que representa o pasado. Tras a intervención do Popular no Parlamento, a voceira nacional do Bloque presentouse como alternativa nas vindeiras eleccións. Ana Pontón entende que hoxe comezou a conta atrás para un cambio de goberno en Galicia que aspira a liderar o BNG. Empezou, por lo tanto, a conta atrás para poñer en marcha un cambio liderado polo BNG e que por primeira vez Galiza teña unha presidenta coas mans libres para poder defender os intereses dos galegos e das galegas. E queremos facelo tendendo a man a toda a xente que leva a Galiza na cabeza e no corazón e que é consciente que o Partido Popular nos está deixando unha Galiza que vai a menos. O discurso de Alfonso Rueda tampouco convence os socialistas, aínda que lle tenden a man para chegar a acordos en materia económica, política ou atención primaria. Os socialistas falan dun candidato falto de ilusión e sen mensaxe de futuro para Galicia. Do noso punto de vista, un discurso absolutamente autocomplacente, un discurso absolutamente falto de ilusión, falto dunha mensaxe de futuro a Galicia. Falamos de un aspirante a presidir un país que manda un mensaxe que nos parece de outra época, un mensaxe totalmente retro. Por a súa banda, o Grupo Popular considera as propostas presentadas esta mañá moi apropiadas. O seu voceiro parlamentario entende que con Rueda a estabilidade de Galicia está garantida. Nos consideramos que as súas propostas son moi acaídas, garanten a estabilidade, neste caso política, da comunidade autónoma e, polo tanto, lle dan continuidade a unhas políticas que nos últimos anos teñen dado bons resultados e que, evidentemente, o novo candidato, desde a moderación, desde o reformismo, vai dar un novo pulo. O vindeiro xoves vaise retomar o pleno de investidura coa intervención dos tres grupos parlamentarios. O venres, o presidente da Cámara trasladará ao Rei o nomeamento de Alfonso Rueda, que será investido titular da Xunta o vindeiro sábado ao mediodía.